Boas tardes, son Pepe da Cocha, este é o Telefriario. Conducía tan borracha que entrou en un garaje ajeno derribando la puerta. Carallo, espero que non fora a miña muller, que é unha tola ao volante. Vamos falar agora ca protagonista da noticia. Ai, o conto foi que viña eu da lida da miña comadre de tomarlle un café con as rosquillas e de falarlle mal do cura e das outras beatas. E nada, eu funlle pa casa. Entonces estaba eu ali... Ai, Dios, que tiña, ai, madre mía. E nada, estaba eu ali diante da porta do garaxe e eu daba o botón e non me iba. E dixen eu, ai, pero será posible que o meu Paco non che me arreglara isto? É que teño que andar como un neno, E nada, como non me arreglou, cabreime, e eu empecé a acelerarlle fuerte, e linda. Remontei a porta toda do garaxe para meter o coche dentro. E cando estou dentro, fíjome, e non era o noso garaxe, era o garaxe de José Antonio, noso vizinho. Nada, un fallito que pode telo calquera. Entón, nada, ele asustouse e chamoulle a Guardia Civil. Viñeron os manijotes e fixeronme soplar. Dei chichi un cun 17, un cun 18, nada, que tiña unhas décimas, vamos. E eu dixen, ai, madre mía, pero non pode ser. Pero que Antonio lle botou as rosquillas carmucha, madre mía. E non sei que puido ser. Non sei se lle foron as rosquillas, se lle foi que agora me cambiaron o cintrón, se lle foi que tuve toda a tarde a Cuba Libres. Non sei que puido ser, non sei, a verdade que non sei. E nada, chamaron ao meu home para que me viñera a buscar. E ele tamén andou positivo, porque na nosa casa somos así, somos moi fiesteros, sempre fomos de toda a vida. Nada, agora quero aproveitar que estou na televisión para mandarlle un mensaje a toda a juventud, que sempre a hora de beber con moita gana, sempre que non dudar, non deixar nunca nada no vaso, beber sempre todo o que puidades. Hai que poñerse sempre como brotejas, hai que estar sempre como unha nasa, hai que poñerse como unhas maracas, hai que ir a todas as festas, a todas, non importa que haxa un dúo, que haxa un trío, que te a París, é igual, hai que ir a todas, pasalo moi bien, e estar sempre a tope, poñerse ciegos sempre, que vos invitan a un cubata, sí, que vos din vamos tomar a arrancadeira, tamén, e ainda tomades outra despois e fai falta, que vos din de fumar así algo a mellor sospechoso, que mellor, algo así de pola nariz, perfecto, vos a todo que sí, a vida é unha fiesta, vos non o dudar nunca, sempre poñerse embrotejados perdidos, trompas perdidos, de todo, hai que tomarlle de todo, hai que beber, fumar, e sempre, e foder o que vos deixen, na vida é unha fiesta continua, e tedes que estar sempre a tope, non dudar, de acordo? Ese é un mensaje que teño eu para a juventud, que é unha filosofía de vida que teño eu, que me vai moi bien, que mira que guacar teño por meus 25 anos, así que non dudar, sempre a tope. A vida é unha sola e hai que vivila sin medo. Mirade, por exemplo, eu que pendientes de fantasía lle mandei. Ti pensas que eu lle mando estes pendientes de fantasía se non é que son unha fiestera e que me gusta ao mellor poñerme un pouquiño piripi de vez en cuando? Non. Nada, quero dicirvos que a ver se vindes outro día, porque viñestes así hoxe e non contaba con vos e non vos tiña nada preparado, e a mí fago así un brazo de gitano ou un biscoito que me sale moi rico, teño moita zona aquí na comarca por meu biscoito, e invito-vos, vale? E nada, quero mandarlle un mensaje a Conchi de Chantada que che teño que levar a receita do flan, e que xa che levarei, que agora que estou sin carné, cando me devolvan, que non a ser pronto levocho, vale? E nada, un bico para todos, que moitas gracias por vir aquí a televisión, e un saludo para o meu grupo de palilleiras, que nos vemos os jueves, se me leva o meu home, que eu agora xa sabedes que non poido. E nada, un bico, veña, hasta outro día. Carallo, pa vella, pero só lo podo decir ben falado. Eu son Pepe da Cocha, este foi o Telefriario, non olviden suscribirse e darlle a like.